Bos días, lectoras e lectores de Atlántico Diario. Hoxe temos connosco a Jacobo Fernández, ilustrador, autor de libros infantís. Moitas gracias por vir, estar hoxe connosco, Jacobo. Gracias, Jorge, gracias a ti. Jacobo está hoxe connosco porque presentou a inicios de ano, hai moi poucos días, a quinta entrega de Marco Pola, que tamén é a retorna da personaxe. Entón vai falar un pouquiño desta última entrega da saga e tamén un pouquiño acerca da súa traxectoria nos últimos anos. Hai un salto grande dende Marco Polo número 4 a Marco Pola número 5. Como foi a aventura de retomar a personaxe? A ver, en realidade, dende o meu punto de vista, traballando no cómic, seguín traballando, non é que eu non houbo anos que non estivera, que non avanzara o cómic, sobre todo, pero o que pasa que, hai outras cousas que pasan na vida, eso, pois, te quedas mirando unha pedra, te despistas e pasan 6 anos sen darte conta, tardou en rematar. Coincide tamén con que dende hai uns anos, cando eu sempre dibuixei e sempre din clase, pero dende hai uns anos é cando, digamos, a faceta da docencia empezou a ocupar máis tempo. Primeiro aquí en Vigo, na Escola de Artes, na EMAO, e agora mesmo na Failde, en Ourense, no ciclo de ilustración. Entón, queras que non, eso te deixa menos tempo para avanzar, pero, finalmente xa está aquí. Claro. A hora de retomar a historia, claro, os lectores tamén crecen cos anos. Non sei se o sigues enfocando a mesma idade inicial, a eses 6-7 anos, penso que está máis ou menos enfocado, ou o libro creceu cos lectores? Eu penso que sí. Agora mesmo penso que xa é unha banda deseñada para todos os públicos. O primeiro exemplar sí que estaba como máis orientado a primeiros lectores, a densidade da viñeta, o tipo dos textos, o tipo das tramas. Era todo un pouco máis dentro do mesmo mundo, pero un pouco máis sinxelo. E agora sí, eu penso que agora estamos nunha aventura clásica para todos os públicos, o clásico todos os públicos que inclúe infantil e de aí para arriba, quen queira, claro. Claro. Non sei se agora é pronto para falar, se a historia de Marco Polo continuará próximamente. Sí. Próximamente xa é unha precisión que é difícil de asegurar, pero continúa, sí. O sea, eu en canto rematei xa estou traballando no seguinte. Agardo que non que a espera non sexa tan grande, que chegue antes. Agardo, estou convencido que chegará antes, porque tamén a idea é que agora a serie colla un pouco máis de ritmo, pero sí, xa está aí anunciado o seguinte número, que se vai titular Unha tempada na Casa dos Tigres, e nada, que continuarán as aventuras. A hora de pensar no público infantil, como elaboras as historias e logo como traspasas as historias ao papel? Que non sei se é unha tarefa sinxela ou doada para o autor. Claro, eu no meu caso, todo o traballo que teño tanto en cómic como en libro, como en literatura, dedicado ao público infantil, non parte dunha conciencia que eu me poña como que me force a orientar o infantil. Coincide que o tipo de historias que fago eu, se cadra estou a medio cocer todavía, pero o tipo de historias que fago eu saen así, sabe? O tipo de fantasía que me gusta, o tipo de humor, o tipo de absurdo. Se cadra hai unha especie de humor absurdo co cal eu non sei moi ben por qué, pero creo que conecta co público infantil. Entón é como un tipo de historias que me sae natural, non teño como uns previos que aplique para que logo resulte infantil. E agora, a hora de pasalo a historia, penso que ten a máxima dificultade, porque como decía Richard Scarry, que era un autor un ilustrador, digamos, os artistas máis valentes son os que se dedican á literatura infantil. E aínda que se cadra dentro do punto de vista do exterior, parece que é como unha especie
de perfil baixo ou unha cousa un pouco máis tal, é todo o contrario. Temos que esforzarnos que a exigencia ten que ser máxima a nivel artístico para o que lles ofrezcamos a esta xente que é a que vai, ¿no? A que vai estar aquí no futuro manexando o tema, ¿no? Entón, o esforzo máximo. Pero, bueno, é un esforzo que nos gusta, quero decir, nos dedicamos a isto por gusto. Pero é esforzo, sí, claro, non hai o sea, hai que exixirse o máximo para tratar de afinar o que se quere contar e de servirlles un material, bueno, artísticamente fino. Claro, bueno, os nenos non perdonan, como quen pode dicir, son máis críticos de forma natural, son moi honestos da infancia, non? Sí, claro, o sea, sí, existe esa cousa de pensar como reciben os nenos as cousas. Eu, en xeral, a forma de recibir sempre é moi positiva. É máis unha especie de exixencia conmigo mismo, ¿no? É como que dis, bueno, vamos a ver, imagínate que llevas a facer un bizcoito a uns sobriños, dis, bueno, esta xente ten que alimentarse ben, ten que ser nutritivo, ao mesmo tempo ten que estar rico, ao mesmo tempo ten que gustarlles, ao mesmo tempo, se podo, e se explico o proceso de como fago o bizcoito para que lles faga gracia facelo, e todo eso, claro, o sea, é o mesmo. No caso de facer un cómic, unha obra para eles, é o mesmo. Claro. Na tua faceta docente, como percibes a calidade ou o talento das novas xeracións as que formas? Ti que xa tevas unha bagaxe que levas moitos anos traballando. Pois, increíble, o sea, increíble. Teñen a dificultade de que cada vez hai máis xente. Eu son profe como se comentaba, na Escola de Arte Antonio Failde, dou clase no ciclo de ilustración, eso que se decía, teñen, bueno, a dificultade de que cada vez hai máis xente, teñen todavía máis claro que nós que o seu terreo de xogo é o mundo inteiro, non hai cuestión de atopar chollo en Vigo, nin en Galicia, senón é cuestión do mundo inteiro. E veñen polo xeral cun nivel de conciencia profesional, ¿no?, moito maior do que podería haber hai 40 anos, ¿no? Entón, o feito de todo o traballo que se ten feito destas asociacións de ilustradores, dente a docencia, a sociedade en xeral, acabamos de transmitir a idea dunha conciencia profesional do traballo de ilustrador, de un traballo artístico que facemos, bueno, porque temos un compromiso con nosa trayectoria artística, pero ao mesmo tempo é un traballo, queremos que nos paguen ben para ir ao súper e comprar as augas e o colacao, e claro, entón eu noto sobre todo eso, esa conciencia que, bueno, sobre todo é froito do esforzo que levamos moitos anos tratando de transmitirlle a xente que hai que educarse no artístico e educarse no profesional para poder vivir tranquilamente, sen agobios e sen ansiedades de isto que é unha profesión, bueno, maravillosa. Para un mozo ou unha moza que quere ser ilustrador, ilustradora, comentabas agora, non é cousa de limitarse a Vigo, a Galicia. En que ámbitos pode traballar hoxe en día ou en que proxectos que estás no mundillo? Pois infinitos. Ti pasea pola rúa, entra en calquera sitio, ali onde ves que hai un debuxo, sexa en riba dunha camiseta, sexa nun libro, sexa nun cartel, sexa que abres o móvil e hai emoticonos ou hai animacións en contidos en redes sociais, sexa que ves a xente vestida pola rúa, antes seguramente houve alguén que dibuixou, que abocetou, no ámbito da ciencia, aínda que existe a fotografía, todavía a ilustración por a súa capacidade de informar e de contar mellor visualmente as cuestións científicas, todavía ten un campo grandísimo. Moitos dos nosos alumnos atraídos polo debuxo, logo algúns acaban desembocando en ámbitos como máis concretos, tipo a tatuaxe. Se paseas por Vigo, verás que está cheo de xente de paredes con murais. Esa xente, en gran parte dela ven do ámbito da ilustración, pero en vez de facer din a 4, pues fai medianeras destas enteiras, é dicir, bueno, resumindo, sen contar todos os contidos audiovisuais,
de animación, que dentro desos contidos sempre hai unha parte do proceso que a levan a cabo ilustradores. Entón é bueno, e tamén, por suposto, videoxogos, prensa, claro, é dicir, onde haxa un dibuixo, hai xente, hai posibilidades, claro. Moi brevemente, non sei se debemos ter medo da inteligencia artificial. Bueno, a inteligencia artificial, bueno, supoño que ten unha parte superinteresante, bueno, supoño non, de feito ten unha parte superinteresante, sempre que non se dedique a roubar o traballo da xente, a utilizalo sen ter en consideración os seus dereitos, etcétera, etcétera, e adiestrarse con imaxes de persoas. Entón, bueno, sin duda é un avance, e sin duda facilitará moitísimo as cousas. Pero hai que estar atentos para acotarlle ben o terreo, para que non entre, bueno, a roubar, para que non empece a roubar e que non entre a copar o terreo dos dereitos de autor e da propiedade intelectual do traballo dos artistas, claro. Retornando ás preguntas iniciais, para rematar con Marco Pola, animamos as nais, os pais a chegar os nenos e nenas pois unha ferramenta de lectura moi bonita, non? E que inicia os rapaces nesa boa costume, non? Deixote aí esa mensaxe final se queres ti lanzala dirixidas nais e pais. Bueno, pois, en concreto, referíndome ao meu traballo, pois aquí está, como teño dito na entrevista, pois o mellor que podo facer, o máis fino, o máis afinado, o máis gracioso e máis entretido. Xa levo tempo facendo cousas, a liña na que eu traballo máis ou menos está máis ou menos clara, pero bueno, cos anos cada vez mellor, por suposto, bueno, as aventuras de Marco Pola continúan, e en xeral, a parte deste número que sai agora, temos todos os anteriores, os lectores que reenganchen agora novos poden mirar para atrás, ver as orixes de Marco Pola, etcétera, etcétera. Eso en canto a miña serie. En xeral, pois a banda deseñada infantil xa non é unha novidade. Hai uns anos, cando empezaba Marco Pola, bueno, era unha certa novidade, sobre todo no sistema educativo, empezaba a ser admitido como lectura de referencia nas escolas, eso todo que pasou, bueno, Marco Pola xa falábamos que tardou un pouco en salir pero os primeiros Marco Polas estaban nesa loita de entrar nas escolas, de que se traballen con eles nas aulas e todo eso. Agora eso eu penso que está moi asumido, aínda así non debemos de baixar a garda e de seguir dicindo que, bueno, que a banda deseñada é un medio fantástico para a comunicación artística, para a comunicación, para divertirse, sobre todo, para xogar, para entreterse, para animarse a ler, para animarse a debuxar. Bueno, aí está. Non hai máis que achegarlle un cómic a un rapaz, poñerlo cerca, xa non hai que facer nada máis. Con que abra e vexa que le hai debuxos que se moven e xente debuxada que empeza a facer cousas, xa non hai, xa está feito. O éxito está garantido. Claro. Jacobo, moitísimas gracias por ter vido ese connosco Atlántico. Gracias a ti, Jorge. Podía. Igualmente.